Si atopámonos nas visitas agora mesmo na iniciativa que empezamos este ano xunto co Concello de Redondela, que a maioría dos participantes son veciños daqui, da vila, do Concello, de concellos limítrofes, e que para algúns é a primeira vez que entran no cemiterio, porque teñen asociado eso, unha ruína, un algo que non vale, non? Que está aí desfeito. E hasta ahora a primeira incursión que fixemos foi na visita nocturna e a xente realmente sale moi sorprendida. A verdade é que tal e como está para a visita nocturna vai estupendo, porque ten eso un ambiente así un pouco tenebroso de noite, pero non ten luz tampouco. Sí, moi gótico, moi... Sí, moi do gusto do romanticismo, non? Da época. Pero o certo é que ten elementos que é unha pena que se vayan a perder. Entón, aí hai que aplaudir moi forte a iniciativa do Concello por conservalo, porque recuperación de estatuas, de panteóns que están en mal estado, que teñen non sei como se chaman, as lápidas, xa rotas, algunhas directamente con un cartón, que non ten nada. Entón, eso desluce un pouco, polo tanto, nas visitas nocturnas estamos un pouco pasando así un pouco desapercibidos, pero na visita ao cementerio, que vai ser únicamente no cementerio, partiremos, como sempre, da oficina de turismo, faremos unha primeira parada na igrexa de Santiago para explicar un pouco o cemiterio vello da vila, e despois xa no cemiterio dos Eidos explicaremos desde a orixe e a importancia arquitectónica, pero non solamente nos Eidos, o sea, en todo o século XIX, co rexurdimento do neogótico, a aparición do romanticismo, en todo ese gusto polo drama, e tamén é unha oportunidade o cementerio para os arquitectos de amosar o seu lado máis creativo, o que non poden facer nunha casa, nunha vivenda, pois poden facer ali dunha maneira máis libre. Diseñamos 6 visitas distintas e mes a mes vanse ir repetindo, o sea, vamos facer ciclos de 6 e cando remate, que rematará o domingo que ven co Paseo da Portela, a seguinte fin de semana, pois xa volvemos a visita xeral, a visita nocturna e así imos enlazando hasta abril, máis ou menos, hasta temos abril planificado, e despois a sí. partir de abril, en función da demanda que teñamos, cando xa veñen o verán e xa veñen tamén, digamos que xa máis número de peregrinos, igual hai que rediseñar un poquinho a ruta, sobre todo aquela que teña máis demanda.